maiores dos, dos concellos que forman parte do consorcio tamén están integrados a denominación de orixe en Ribeira Sacra e a Asociación Ribeira Sacra Rural, que é unha asociación que engloba principalmente casas de turismo rural da zona, do sur de Lugo e do norte de Ourense. A sesión de hoxe, que é unha sesión extraordinaria, ten únicamente dous puntos no orden do día. O primeiro deles é a aprobación da sesión da acta anterior, que se celebrou no Concello da Pobra de Grollón o día 2 de febreiro, e que se foi remitida a todos os membros actuales do consorcio. Entón, votos a favor da sesión anterior. Aprobación. Votos en contra. Non hai, tú non estás. Claro, abstéñome por non haber estado.